Boa tarde. Antes de nada, quero agradecer a Ola Castelao e nomeadamente a Garrido que me convidase a participar na Semana de Filosofía. Eu, cando estudaba Filosofía en Cou, recordo que o meu profesor José María collía toda a Semana de, semana de Filosofía de Pontevedra, non é, eh? para nós será pois, un, un evento de, de máxima referencia, e, polo tanto, é para mi unha honra estar aquí, eh, sei que unha inconsciencia terlle dito a Garrido que sí, así ademais sin pensalo moito. Ves a Semana de Filosofía? Sí e esta semana leo pensando que, bueno, como podo ser tan ousada e como pode ser el tan inconsciente tamén de traerme, non? Pero espero eh, que entre, entre todas e todos podamos facer unha reflexión sobre o que ele acaba de contar, sobre dúas eh, certezas, e eh, creo que que non, tevo, non teño que explicar vos eu, eh, porque creo que todas as persoas que estamos aquí temos bastantes claras, que unha é o exemónico que foi o relato sobre o franquismo e outra é as dificultades que aínda hoxe atopamos para construir un relato distinto. Se saímos daqui, como hai moito profesorado, eh, contaseándoos un pouco a, a miña teima, a nosa teima, de que a memoria histórica ten que tratarse nas aulas, obrigadamente, non como un exercicio de nostalgia, sino como unha ferramenta imprescindible para construir unha sociedade máis crítica e, polo tanto, máis libre e máis xusta, pois eu creo que pagaría a pena. Pero, dende logo, xa vos advirto que traio moitas máis reflexións, moitas máis preguntas que, que certezas. Eh, ahora de plantearme que ia, de que ia falar hoxe, de que ia, que ia contar vos hoxe, decidín eh, facer unha reflexión, como vos decía, conxunta sobre que temos que facer, dende a miña opinión, desde estes anos que levo traballando con xente pues, como, como Serafín, como Garrido, como Pepe, que andan por aí eh, na, na creación dun relato distinto, que pasos poderíamos dar para cambiar o relato eh, único desde que a dictadura creou e que esta de, n, democracia desmemoriada non tivo ningunha presa en mudar. Eu, xa vos advirto, isto un pouco spoiler da charla que estou convencida de que o relato franquista segue imperando maioritariamente. Non? Eh, que o franquismo non é que se nos fixese moi largo, e que se nos sigue en determinadas cuestións eh, facendo demasiado longo. Como podemos facer para cambiar ese relato sobre aquel tempo e outro xen un pouco de catro ou cinco cuestións que me parecen fundamentais. Normalmente, cando falo de memoria, intento levar, eh, teño aí o profesor moi eh, que é Pepe, non intento levar cousas moi, moi contrastadas, feitos, ou sea, non, ou se traio máis que nada reflexións e, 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 ideas. Non? e eu penso que trouxen cinco cousas, seis cousas que creo que son fundamentais mudar para mudar ese relato. Non? A primeira cousa que temos que mudar a hora de de cambiar esa historia que sempre se díe así, que escriben os vencedores, é o propio suxeito do relato. Durante moitísimo tempo, o suxeito do relato eran os vencedores. E temos que, creo que claro, xa como sociedade, que temos que poñer a ollada sobre as víctimas da represión do 36 e sobre as súas familias. Pero eu quero, hoxe, nesas preguntas que deixar eh, no espazo, quero preguntarnos que son as víctimas do franquismo, quen son víctimas do franquismo, porque mesmo no relato hexemónico, contra perdón, da recuperación da memoria histórica, hai un sector da poboación que sigue esquecido, que somos as mulleres, que foron as mulleres. As mulleres temos que facer contra hexemonía, mesmo da contra non? porque é verdade que cando se eh, empeza a facer memoria, hagas excepcións, aquí presentes e, e, persoas como Aurora, Marco, así, cando se fai memoria das vítimas do 36, se fai tamén unha memoria centrada eh, casi exclusivamente ou moi nomeadamente nos varóns, nos homes, nas víctimas masculinas. Eh, por que? É unha cousa que sempre repito, perdoades que xa me escoitastes outras veces. Por que se pon o foco nos varóns? Se pon os focos nos varóns baixo a premisa de que eles foron maioría como víctimas. Non? Os homes foron, maioritariamente, as víctimas do franquismo foron homes. Esa verdade que se pon como absoluta, eu quero xe que estamos aquí nun en curso de filosofía, nun, nun foro de filosofía, quero tamén poñela en dúbida. Foron os homes maioría entre as víctimas do golpe de Estado, pois depende, depende do que consideremos víctimas. Se consideramos víctimas as persoas asinadas, efectivamente, foron maioría os homes pero eu creo que temos que agrandar ese concepto de víctimas e ter en conta varias circunstancias que fan que a represión contra as mulleres non só se xa menor, seno que teña unhas características que as fai especialmente cruentan. E, a primeira cuestión é que hai mulleres en todas as tipoloxías de represión, igual que homes. Hai mulleres en Galiza asasinadas polos dous métodos, digamos, que utilizaba o franquismo para asasinar. Esa foto que vedes aí é unha viguesa, Rosario Hernández, a Calesa, que coñece desa maioría de vos, que era unha vendedora de xornais de Vigo, que tiña 20 anos, cando foi arrestada por un grupo de falancistas vigueses, levada ao frontón, e unha noite sacada do frontón, violada grupalmente durante horas por un grupo de falanxistas, asasinada, e mutilada, cortaron de os peitos e despois atada, atado o seu corpo mutilado a unha prancha, que utilizaban as conserveiras para asar o peixe e é arroxeado o seu cadáver a, a, Ría de Vigo, que é unha das grandes fosias comuns que temos na Galiza, por militar nas xoventudes socialistas unificadas e por ser unha defensora das, dos dereitos da segun, que, que lle otorgaba as mulleres a Segunda República e por ser unha activa participante en canta movilización se realizou durante esa primavera republicana. Rosario Hernández foi, como vos digo, sacada do, do cárcere e, e paseada. E sabemos que foi ese o seu destino, a pesar de nunca ser recuperado o seu corpo, porque as persoas que, que as asasinaron, o grupo de falancistas que asasinou a Rosario, gabouse durante anos de ese asesinato de ter violado asesinado asasinado e mutilado a esa roja, no, a esa comunista que era Rosario Hernández, pero como aínto Garrido, eso vai ser unha unha un axe central desta charla, os crimes franquistas gozan ainda hoxe no estado español de total impunidade. Entón hubo mulleres asasinadas, paseadas na Aliza e tamén houve mulleres asasinadas, digamos, polo outro método de asasinato do franquismo que eran os fusilamentos, é dicir, facía unha parodia de, de tiñan a unha muller e facían unha parodia de Consello de Guerra, digo unha parodia porque non había ningún tipo de garantía legal, non tiñan, o sea, as, as persoas que estaban como abogados eran persoas do propio réxime, de tiñan unha persoa o 13 de decembro, o 14 A, a xulgaban e o 15 a fusilaban, polo tanto non había xeito de montar ninguna defensa ni de enter ningún tipo de garantía legal eran fusiladas, non? Eh, moitas eh, foron fusiladas na nosa provincia, hubo unha vintena, máis ou menos, de asesinatos de mulleres. Esa muller que truxen aí como exemplo, podría haber moitísimos máis, é eh, Josefa Barreiro, que é unha muller da miña vila, de Vila García, que foi fusilada o 19 de marzo de 1937 por ter agochado na, súa casa, no fallado da súa casa de Vila García, a Urbano Tarrio, que era un militante da, da CNT, no? o sindicato anarquista, no que tamén militaba Josefa Barreiro. Por que foi Josefa Barreiro fusilada? Por prestar auxilio a un home que estaba perseguido, un home eh, cuxa vida corría perigo. Esa foi a razón pola que asasinaron a, ma a maior parte das mulleres na Galiza. Non asasinaron as mulleres, a diferencia que pasa cos homes, polas súas propias ideas, pola súa propia militancia política, enda que tamén hubo casos, pero maioritariamente as mulleres foron asasinadas por solidarias, por prestar a cubillo a, aos homes perseguidos. Ademais das asinadas que é un pouco digamos, o, o castigo que podemos considerar máis grave, tamén houve mulleres que estiveron presas, tamén houve mulleres que foron afastadas da súa profesión, depuradas, nomeadamente mestras. Eh, non podemos pararnos agora nestes casos, pero eu quería así pararme eh, no, nos castigos sexistas, a hora de enfocar non as mulleres como víctimas, nos castigos sexistas que empregaba o fascismo o máis coñecido, a rapa do pelo, non sei se vos fixades na foto porque era pequeniña, pero aí tendes a encarnación Silva eh, en nunha visita que lle fai a seu home, que era un dos dirixentes da, do Partido Socialista en Marín, Santiago Bazarra, que estaba condenado a un batallón de traballos forzados, o que construía a estrada que, vai de, que ía de Covelo a Lama, ela vai no visitar, e, e despois de ser rapada, se vos fixades, pois na fronte ainda ten as marcas da rapa e ademais ten colocada con pinzas no pelo a trenza que os falancistas lle raparan. A rapa do pelo, a tatuaxe da pel coas cruces de igrexa cómplice ou co HP, non? De unidos hermanos proletarios, que era ese berro que que facía non? a Unión de Hermanos Proletarios nas manifestacións das esquerdas, eh, ou a, a obriga de inxerir aceite de rícino, que era un, laxante, un laxante moi potente, para despois pasear as mulleres polas vilas e que fixeran as súas necesidades en público para que a humillación fora total, ir rapada, ir tatuada, e ir facendo as túas necesidades en público. Moitas veces, como lle pasou a Brígida Muñiz, por exemplo, con Folleira en Boiro, con un tamborileiro diante, facendo ruido para que todo, a, todo a, o pobo saíse a ver a humillación desa muller que usara participar na vida política durante o tempo da Segunda República, no que se avanzou nos dereitos das mulleres para que fósemos por vez primeira consideradas cidadás de plenos dereitos e non eh, mulleres menores de idade, como logo faría o franquismo que volveu a, a tratarnos como a pequenas, non que necesitábamos o control continuado dun varón ben se fora o noso pai, ben fora o noso home. Os castigos sexistas, ese tipo de rapas, ese tipo de tatuaxes de apel e, por suposto, as agresións sexuais foron empregadas moi mayoritariamente a mulleres. Pero se estamos medindo, eh, xa, digamos, numéricamente, esa balanza, a cousa eu creo que se se nivela moito máis e incluso cae do lado feminino cando falamos da necesidade de considerar tamén víctimas do franquismo ao que nos chamamos as que quedaron, que foi unha expresión que acuñou esta muller que vedes aí, eh, Carmen Meaño, Sacarrilla, que quedou orfa de pai cando tiña nove anos, oito e medio. Eh, o seu pai era o 15 de agosto de 1936, o seu pai estaba na casa e de repente chamaron a porta, el pensou que era o seu irmán Juan que oía chamar para ir atar as, as barcas do porto, que era o que se dedicaban eh, a atar as gamarras dos mariñeiros, pero cando se asomou a fiestra veu que non, que eran os falancistas, dixo ya a súa muller, dixolle non abras Tucho que somos falancistas e Tucho dixo Antonio Meaños por que non vou abrir se eu non fixe nada malo nada máis que era sindicalista e que defendía os dereitos dos seus compañeros mariñeiros ela dixolle Manuela Buín dixolle non vallas, pero el marchou e foi asasinado e pe, un tiro na tempa a Manuela deixaron a pechada na casa co nena e co neno e cando por fin conseguiu saltar por unha fiestra baixou correndo desde Carril onde vivían a Tavila García para pedir auxilio, pero nese, nese traxecto xa topou ao seu tucho Antonio cunha, cun tiro na, na cabeza, ao lado do outro mariñeiro de carril, de Luis Singul. Foi tal a, a, impresión de Manuela que toleou e tivo que ser ingresada no, no sanatorio mental, por decir algo, no manicomio, que era o manicomio de Conxi, onde non facía máis que recortar as fotos que atopaba de todos os homes no, no xornal, xa foran o caudillo, xa foran eh, que hipo de llano, porque ela na súa tolemia en cada rostro dun varón vía o rostro do seu Antonio. A súa filla, que aí vedes unha muller maior, pero que daquela tiña nove anos, tivo que poñerse a servir en casas onde non lle pagaban, eh, pero lle dixaban dormir, que la quedara sin casa e lle daban un pouco de comer, decía ela, máis ben pouco, porque a, a primeira señora que tiven lle poñía, cando eu pelaba as, as patacas, puña a fervir os grelos, lle poñía un candeado a aula do caldo, despois, para que cando fervese a pataca, eu non collese un cacho de pataca, decía, me daban casa e comida e incluso pouco. Ben, pois esta muller eu a coñecín o 14 de abril do ano 2003, nun acto que fixo a Asamblea Republicana de, de Vila García, unha agrupación republicana que había en Vila García, no eh, cemiterio eh, de, de Vila Arcia para todos os asasinados entre eles o seu pai entón eu traballaba no Faro de Vigo e a cheguei a ela ese día diluviaba, ela estaba nunha cadeira de rodas eu, e eu lle dixen que facía ali con ese temporal e ela decía que viña a honrar a seu pai pero que ademais viña a honrar a súa e ela me dixo porque falades moito dos mortos e si, sí, meu pai foi unha víctima pero cando ides falar das que quedaron da miña nai que morreu no ano 45 tola nun manicomio nun sitio que nunca puiden sacar ali sin os restos da miña nai no, sanatorio de Conxo de min que tiña nove anos e deixei de ir á escola para poñerme a servir a que mandaba os ricos cando falades os que quedaron en min ese compromiso de falar os que quedaron foi o que me moveu en moitas das cousas que fixen a partir de aí e polo tanto eh, para seguir ese mandado a carrilla eu creo que temos que ampliar ese habano de víctimas e considerar para min evidentemente a súa nai que morreu tola ela con nove anos se puxe a servir sen ir á escola, tamén, en las dúas, tamén son víctimas do franquismo. E, polo tanto, se facemos aí xa a contabilidade coas viúvas que tiveron que seguir adiante soas, que tolearon, coas mulleres que foron violadas, coas nenas que, que viron a súa vida truncada, entón aí xa a proporción de homes e mulleres eh, varía, verdade? Pero eu creo que tamén é necesario, ademais de cambiar as, as víctimas, o suxeito do relato, é tamén necesario, cambiar e deixo aquí outra cosa para a polémica cambiar tamén ou polo menos ampliar a ferramenta que utilizamos para construir o relato, non? E a min eh, me leva a importancia da memoria oral. O nome de Manuela Abuín, da Nai, de, de Carmen, non sale en ningún tipo de listaxe de víctimas do franquismo. O nome de Carmen non sai en ningún tipo de listaxe. Non hai documentación que fale das rapas das mulleres, non hai documentación que, fia, que fale das agresións sexuais, non hai documentación que fale das viúvas ou das nenas. Cando matan a, a alguén ou fusilan, temos un consello de guerra, temos un, un levantamento dun acta de cadáver, pero non hai actas que levanten eh, acta valga a redundancia, da, do sofrimento das mulleres. Por eso eu son unha defensora do traballo da memoria oral. É, é verdade que hai que traball, traballalo con rigor, contrastando con fontes documentais, eh, pero é necesario contar co coa memoria oral. Quería lervos unha frase que, que lle devo como tantas cousas a, a Pepe Álvarez Castro aquí presentes, non que é do cineasta Gunther Schwiger, seguro que o pronuncio fatal en alemán, que di Que lles pasa a tantos historiadores españóis para que teñan tanto medo a memoria da xente? Desde cando a memoria non serve para testemunhar a verdade? Ou acaso nos suizos non fan falla testemunhas para condenar alguén? Xa non vale o testemunho dun fillo que veu como fusilaron ao seu pai para testemunhar o horror do fascismo? Chegamos a tal arrogancia académica que as víctimas teñen que pedir permiso aos historiadores para saber se o seu sufrimento foi verdade ou simplemente un espellismo. Estou totalmente de acordo, non eu son unha absoluta, como vos decía, defensora da memoria oral, porque só so, coa memoria oral podemos ampliar eh, o relato e podemos tamén, creo que outro, o terceiro cambio, o suxeito, a ferramenta, o propio contido do relato. Creo que temos que cambiar o contido do relato para loitar contra os silencios que deixou o relato franquista, pero tamén para loitar contra as mentiras que perpetuou o relato franquista. Contra o silencio, pois eso, por exemplo, das mulleres. Non? Contra o silencio, de de da sobre a propia transmisión da memoria. Para min é fundamental cando traballo na memoria oral recoller non só os feitos, non só eh falar cunha filla para preguntarlle que lle pasou ao teu pai, senón preguntarlle tamén eh falaronche de quen era teu pai, falaronche de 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 que pas, que lle pasou ao teu pai, non? E aí aí nessa pregunta topei respostas ás veces moi desacogantes, non? A, un pouco a máis para mí a que me deixou eh, eh, Garrido eh, foi a, a, o fío conductor a esta historia e sabe vendo que falo unha das, das cousas que me, que me provocou máis desazón foi entrevistar ao fillo deste home que vedes aí Xino Carracedo, que era un loitador da comarca do de Deza eh, que foi unha persoa que resistiu moito non contra o fascismo que, e que, que despois da, da toma de Galiza pois, tivo como tantos outros que agocharse e estiña agochado a Isinio Carredo, a Carracedo, perdón, o tiña agochado a súa muller Isaura Pazos no forno da cociña. E houve unha delación, entón foron unha batida de falanxistas a súa casa. E eh Isinio intentou defenderse, tiña unha tiña unha escopeta de cazar coellos ou do que fose, empezou, ela cargaba a escopeta mentre ela intentaba eh, defenderse contra a vatía de falangistas e de gardas que ian a por el. Saiu, logrou sair da casa, pero non non logrou fuxir, eh, tiroteárono e quedou morto nun regato. A Isaura levaron a presa por por axudarlle a estar agochado, non, por axudar ao seu propio mestre agochado e con Isaura levaron a nai de Isaura a Anaide de Ixinio, as irmáns, as veciñas, non? levaron a un grupo de mulleres. Ben, o seu fillo contábame que el mesmo, que teria daquela oito nove anos, el mesmo mirara o seu pai ali naquel regato eh, tiroteado. non. Entón, eh, el tiña unha irmán pequena, levaron de ti da súa muller e como a súa irmán era moi pequena, deixaron de estar durante un tempo, ata que cumpliu, creo que eran os tres anos, deixaron a estar no cárcere o catro, non? Deixaron a estar no cárcere, pero ao fillo levárono a unha a un hospicio eh que estaba resentado por curas. Entón, cando elle preguntei por esta historia ao seu pai, el o que me dixo foi que o seu pai fora un inconsciente, que o seu pai, que ele estaba moi doído co seu pai, porque o seu pai non sabía ler nin escribir, e se e, e, decidir a meterse en política, que sabería el de política se non sabía ler nin escribir, e pola súa culpa por meterse en política, eu eh, pasei no fatal de neno, non? E que mago menos mal, menos mal que estaban oscuras, que é verdade que levei moitas, que o primeiro día que chegueis a meder unha malleira por ser fillo do rojo, pero menos mal que estaban eses curas que me sacaron a fame, que me creou o meu pai por andar a meterse a política cando tiña que estar traballando no que él sabía e cuidándonos os fillos. Non? Para min foi pff, desalentador escoitar esa historia. Para min, esa historia que, evidentemente, rebatín, lle dicen que non podía pensar eso, que seu pai loitara por legarlle a él e a súa irmán un mundo mellor, un mundo máis xusto, que eses curas que el tanto gababa foron os represores do seu pai, pero me provocou moitísima dor pensar en esa última derrota de Isinio, en esa última derrota de Isaura, non que a pesar de que despois saiu do cárcere e puido vivir co seu fillo, pois que, que, que viviu unha derrota interna de ver como seu fillo se criaba coas ideas contrarias ás súas, como seu fillo se criaba nos, nas ideas polas que o seu pai, non? Eh, contra as que o seu pai eh, loitaba, polas que o seu pai perderá a vida. A mí me pareceu é moi desacugante me, e me reforzou na necesidade de traballar para recuperar non só a o martirio de Isinio, non só para recuperar que foi o que lle pasou a Isinio Carracedo, como foi asasinado eh, o curta que foi a súa vida por culpa do fascismo, sino para recuperar as ideas de Isinio, para recuperar a idea de sociedade que tiñan Isinio, que tiña Isaura. É moi importante para min a hora de trasladar, sobre todo nas aulas, ás novas xeracións o que pasou tras o golpe de Estado do 36, recordar que tipo de sociedade quería cada un dos bandos enfrontados, porque ás veces, logo falaremos deso, nos falan dunha guerra onde había dous bandos que se pelexaron porque pensaban distinto e claro, cando dous se pelexan, dous non se pelexan, se si unha non quere, e cando dous se pelexan, hai mortes. Non? É importantísimo recordar que sociedade quería un bando, que dereitos estaba intentando instaurar a República, que dereitos querían persoas como Ixinio e que sociedade instaurou, que tipo de sociedade instaurou para as mulleres, para a sociedade en xeral, para a xente máis humilde a Segunda República. Non? Porque hai familias que, que teñen moi claro é o legado, familia, eu, por exemplo, traio aquí a Alexandre Bóveda, porque foi o seu neto Valentino que me dixe un día está moi ben falar do martirio, do meu avó falar de que o 17 de agosto do 36 eh, Alexandre Bóveda foi fusilado na caeira e por eso celebramos a Galiza Mártir o, de, o de 17 de agosto, pero tamén é moi importante recordar por que foi asesinado Alexandre Bóveda, cal era a súa idea de país, que, que, que quería, que tipo de, de economía, que tipo de sociedade quería Alexandre Bóveda para Galiza, que quería unha Galiza eh, con eh, dona de seu, orgullosa de seu, con recursos propios, con con, bueno, con con forza, non e con e con un peso dos dos sectores productivos, con un peso do pobo galego. É importante recordar o martirio de Alexandre, pero tamén é importante recordar cal era a Galiza que Alexandre quería eh, construir. E me parece tamén importante nesa loita contra, o sea, contra os silencios eh, do, do franquismo e para a construcción dun novo relato, parece importantísimo tamén facer un relato da propia memoria, que aí temos que expropiar todos os arquivos de Garrido, facer un relato de como nos anos 80 a sociedade civil, tamén afondaremos nisto eh, un poquinho máis tarde, como a sociedade civil toma as riendas da recuperación da memoria, as familias, a sociedade civil, eh, enchen o oco do desleixo das administracións públicas que levan eh, moitas décadas mirando cara outro lado, eh, tendo unha postura totalmente ausente, cando non contraria á recuperación da memoria das víctimas. E tamén creo que é necesario recuperar os acenos resistentes desa Galiza que nos venderon sempre como, casi como cómplice do dictador, unha Galiza que colleu cos brazos abertos ao dictador e vemos que non é así, non que non só houve galegos nas milicias vascas onde estábamos na presentación dun libro precisamente da presencia de galegos no xerto de Euskadi, houve os galegos, a Galicia foi fundamental na guerrilla, pero ademais tamén houve, me parece moi importante recordarlo, a cenos resistentes no día a día. Eu sempre conto, por exemplo, nas aulas, cando fin a paz, a filla de, de Ramiro Paz, que fora concelleiro socialista aquí en Pontevedra, asesinado 12 de novembro do 36, me contaba que ela jamás durante todo o tempo que durou o franquismo nunca na vida fixo o saúdo fascista que unha vez estaba no cine de Moza co, seu, co que logo sería o seu home eh, saliu a bandeira, saliu o himno e eh, había que poñerse en pé e facer o saúdo fascista e ela negou, se quedou sentada e había ali un policía e xa chegou a ela no tempo das rapas no tempo do medo, e lle dixo, ten que, eh, levántate e fai o saúdo fascista, está a foto de Franco, e non vou a saudar nunca a ese señor, porque ese señor asasinou o meu pai. Non pasou nada, o policía respetou eso e marchou, pero podía ter pasado. Non? E eu sempre reivindico tamén a necesidade de valorar esos acenos resistentes que unha rapaza de 16, 17 anos fixo ante un, a, un, a unha persoa que tiña capacidade para arrestala sin edie de decirlle nunca vou a saudar a quen me deixou sin pai. E, por outro lado, tamén é necesario cambiar o contido do relato para eh, non perpetuar as mentiras. E aquí tamén quería, dentro das preguntas e dentro das de cuestións que quería un pouco deixar para, para a segunda parte, para o debate, non? eu, consciente, e insisto, das seivas que trae a memoria oral, quería tamén reflexionar sobre a necesidade de tamén poñer un pouco en cuarentena determinadas afirmacións que fan que fai a documentación oficial do franquismo. Non? Porque moitas veces eh, tomamos o que din as sentencias judiciais, o que din as actas dos xuizos, por exemplo, franquistas, casi con sen ningún tipo de dúbida. Non? É dicir, se hai un papel que di que Alessandre Bóveda era, era fixera non sei que, pois, participar a non sei que, pois, participar, participou, non? E temos que ter moi presente sempre tamén a hora de estudar a documentación oficial que é a documentación que elaborou o, o goberno golpista, é dicir, é unha documentación elaborada por autoridades que, dende logo, eu nunca considerarei lexítimas, non? E é verdade que teñen que esas actas eh, teñen moita información, pero tamén é verdade, que iso sempre o insiste Pepe, en que teñen tamén moitísimas seivas. Por exemplo, non? as mulleres somos todas, ou a maioría, todas as mulleres que pasaban, non? De, que non se querían eh, quedar nese, nese corsé de, de nai esposa, que lles daba franquismo, éramos todas non, como individuos de dudosa moral, non, que ainda hai pouco fixemos unhas xornadas en Pontevedra con ese nome, todas as mulleres que saían do corsé franquista e na isa esposa eran individuos de dudosa moral. Eh, eran todas ¿no? pues casi eh, bueno, pues, pues, mulleres de, de mala vida. Iso recolla e fulanita, individuo de dudosa moral, porque non casara pola igrexia, porque tibera un bebé de solteira, porque tiña unhas compañías inadecuadas, por exemplo, María Vázquez, unha mestra de miño asasinada polo franquismo, pois, pues, por como non era solteira con 40 anos e se dedicaba a facer mítines donde pedía dereitos para as mulleres, pois pues, era unha individua de moi baixa catadura moral. E iso está escrito aí Alessandre Bóveda siga vendo unha sentencia que di que Alessandre Bóveda foi un traidor á patria, bueno, pues sería a patria española, non, porque a patria galega, dende logo, que non. Ou incluso hai, eh, eso, hai, hai moitísimas sentencias que falan de fulanito foi condenado por rebelión militar, que é o colmo, a xustiza ao revés, non é o colmo, os que se levantaran en armas contra o lexítimo goberno republicano, acusan e sentencian como eh, por rebelión militar a quen defendía precisamente a legalidade republicana ou falan de morraxes internas, non? Ramiro Paz foi eh, o concellero socialista, pois aínda hai un certificado que di que morreu por unha morraxe interna, que efectivamente, medicamente é así, pero esa morraxe interna non xa provocou unha úlcera, provocou xa un pelotón de fusilamento, polo tanto, é necesario ampliar tamén e mirar con certo tamén espírito crítico o que, o que recollen eh, os papéis eh, oficiais. E tamén é moi importante, e para min isto é vital, eh, creo que temos que ser moi conscientes da utilización consciente da linguaxe, non de deixar de perpetuar determinadas afirmacións eh, franquistas, por exemplo, deixar de seguir falando do alzamento militar, xa non digo do glorioso, non? Eso foi un golpe de Estado. Ou, como vos decía antes, deixar de eh, perpetuar, sobre todo, coas eracións posteriores que, que teñen menos coñecemento a etapa franquista, seguir perpetuando eso de, eh, bueno, eh, en Galicia, unha, os mortos da guerra da civil. Eu vou moi, moitas veces eso, a, a dar clases e entón me presenta a mellor con toda boa feo o profesorado dicindo Monse, unha experta en mortos da guerra civil. Non, non, non son mortos da guerra civil. O morto da guerra civil é un soldado que está nun bando que se enfrenta a outro soldado que está nun outro bando. É un morto da guerra civil. A calesa que foi sacada do cárcere, asasinada e arroxada, é unha a unha víctima dun xenocidio e unha persoa asasinada polos golpistas que se levantaron armas contra a legalidade republicana. E creo que é moi importante a linguaxe non? Eh, para este tipo de cuestións de, de non falar de guerra civil en Galicia, de non falar de dous bandos distintos, en donde non falar, por exemplo, da colonia penitenciaria de San Simón, que a mí me parece un anuncio de Brumel, non, en, Nadal. É eh, eh, un, un campo de concentración, é un cárcere franquista. Non? Eu creo que é importante non suavizar, non perpetuar esa linguaxe que, que, que instaurou o, o golpe de Estado e que, ás veces, mesmo inconscientemente, seguimos eh, perpetuando. E incluso, e isto, bueno, estaba decidindo esta semana, cando preparaba isto, si ata que grado de de polémica podía ser, non? E, dicen que isto é es unha semana de filosofía, é dicir, isto a mellor non o nun aula, non está ben que eu entre nestes xardins que vou entrar hoxe, pero creo que que neste foro e nunhas xornadas que falan da contraxemonía e nas temas de filosofía creo que se pode ser todo políticamente incorrecta que unha queira. Non? E eu tamén quero poñer sobre a mesa o debate sobre determinado uso desde de, de certas palabras tamén positivas, non só das negativas, sino tamén das positivas. Por exemplo, hai que conciliar, temos que levarnos ben, bueno, por que reabrir feridas. Non di Marina Ural, a poeta, nun, nun traballo sobre a memoria histórica, di as víctimas están obrigadas a confundir perdón con olvido. Efectivamente, as víctimas están obrigadas a confundir reconciliación con impunidade. Cada vez que desde o momento memorialista, cada vez que as familias falan de non esquecer, di non reabrades feridas, xa están os guerras civilistas querendo crear un problema, onde non o hai, xa están abrindo, xa estamos, vamos a levarnos ben, recordade a Carrillo e a, e a Fraga, se Carrillo e Fraga puderon darse a man para que esta vos aquí a pelexear tendes janiñas de Leria. Non? Eu reivindico tamén a, o posicionamento crítico sobre certas palabras que, non, que unha non pode poñer en dúbida, conciliación, o, non? temos que conciliarnos, bueno, me concilio con quen quero e cando pidan perdón. Non? As familias das víctimas non teñen por que perdoar a quen nunca lles pediu perdón, ainda que lles pidan perdón e logo elas decidirán en todo caso se si queren perdoar. Eh, recordo unha, unha cuestión que me dixo eh, Begoña Camaño, que é a neta da Mancio Camaño, que, que era un... un, foi un bueno, creo que un, que un home maravilloso que, que tamén, entre outras cousas, foi presidente da Diputación de Pontevedra, e ele un día así como un baixinho, vai me matar, cando saiba que o contei, pero dixo así como un vaixinho, mira, está moi ben isto que cía sempre en Pontevedra, eu adoro a, a Gonzalo Adrio, non? Sen odio, sin rencor, pero o recordo vivo, e dice, eu entendo, pero é un poquito de rencor, sí que teño, porque me privaron dun avó que podía ter, terme criado cun avó maravilloso e me privaron del. É un poquinho poqui, de rencor, sí que teño, sobre todo porque nunca me pediron perdón, por terme privado do meu avó. E é un sentimento que eu non quero fomentar, pero que sí que humanamente podo entender. Non? E quería un pouco tamén deixar sobre a mesa esas exixencias que facemos sempre a un lado, sempre as vítimas de que hai que esquecer, de que hai que perdoar, de que hai que entender, pero sempre o facemos a, ao mesmo lado. E chegaos chegados a este punto, e vou xa aí na, encarando a parte final, non chegados a este punto, que falo deste tema, de poñer en cuestión conciliación e este tipo de cousas, eh, toca ou acaba de salir o gordo de, de, do, de, do relato crítico sobre o discurso xemónico da memoria que é eh, a sacrosanta transición. Eu creo que se queremos cambiar o relato da memoria, temos que cambiar tamén o tempo da memoria. Non podemos facer memoria só... Co ata o 36, ata o 39, que acaba a Guerra Civil, non podemos facer memoria só ata o 45, que se produce o abandono dos aliados, que para min é gran derrota da, dos, das víctimas, non é no 39, para min é gran derrota, e no 45, sobre todo, o exilio, non? Cando, cando, morre a esperanza de que, de que a, a vitória dos aliados provoque tamén un desafixamento de Franco no Estado español. E, e a veces quedamos aí, hai que facer memoria, ata os 50, ata os 60, ata os 75, ata os 78, e incluso me atrevería a decir após do ano 78. Porque, por exemplo, esa foto que vedes aí é do Patronato de Protección a la Mujer, un dos máis cruentos organismos represores do franquismo e, porén, un dos máis desconhecidos. O Patronato de Protección a la Mujer era unha especie de organismo que decidía as, eh, encarrilar as nenas entre 15 e 25 anos, máis ou menos, que eh, non eh, que incumprían esa moralidade. Decía que era, decían que era un organismo benéfico para nenas descarriradas. Non? Descarriradas era, pois, por exemplo, que non vestisen adecuadamente en praias, piscinas, que se arrimasen demasiado a un rapaz eh, nun baile ou, por suposto, que se quedasen embarazadas. Non? calquera deste tipo de, de, de actividade, de actuación, de actitude dunha rapaza podía provocar o seu inmediato, o seu inmediato eh, a súa inmediata detención e as, o seu peche male a oposición familiar e, por suposto, sen tener en conta para nada a súa propia postura o peche nunha, nun dos eh, nun das institucións que estaban vinculadas ao patronato, nomeadamente institucións eh, relacionadas coa Igrexa Católica. Daría para unha charla única eh, a, a complicidade absoluta, a absoluta eh, culpa da Igrexa Católica na represión e nomeadamente na represión das mulleres, non son a represión directa das mulleres que estiveron presas eh, se, se pensades, eh, a maior, as cárceres de homes estaban normalmente viciadas por gardas, as cárceres de as mulleres moitas delas estaban viciadas por monxas. O que nos homes era un delito, nas mulleres era un pecado. E iso eh, se mantivo durante os anos 80. O patronato de protección a la muller se mantivo ata mediados dos anos 80. No ano 82, Felipe González gana as eleccións eh, para a presidencia do goberno. No ano 85 seguía existindo o patronato de protección á la mujer. E non só é eh, un organismo que está totalmente silenciado, sino que é un organismo que se vendeu como algo de protección á la mujer, algo benéfico, non cando foi de verdade un verdadeiro inferno para moitas rapazas. Por lo tanto, hai que facer memoria ata os anos 80, hai que facer memoria ata o tempo da transición que, bueno, e podemos debatir tamén sobre se si se produjo algunha vez en serio un fin, ou unha transición, unha ruptura real co, eh, co franquismo. Nos, desde o Movimento Memorialista, aquí se estou facendo, como vedes, unha cousa, estou colectivizando a culpa, por si logo hai, hai debate, bueno, pues, que colectivicemos un pouco a, a crítica, non? Eh, pero, bueno, desde logo asumo en primeira persoa que para min é inasumible e son completamente crítica ao pacto de silencio que instaurou a transición. Incluso podría aceptar, bueno, malamente, se me pillades de boas, que en aquel momento non se podía facer algo mellor, porque, bueno, estábamos un momento con ruido de sables, había perigo de que a democracia recén nacida eh, pois subiese un levantamento outra vez militar e a transición se fixo mellor que puido, vale. Incluso podo aceptar eso pero levamos casi medio século despois. Entendo que temos que ser unha sociedade suficientemente democrática para, polo menos, cuestionar, debater, preguntarnos, darlle unha volta, preguntarnos se si se puido facer millor e, máis que nada, preguntarnos se si todavía estamos a tempo de facer unha verdadeira eh, reparación do relato das víctimas do franquismo. Non? Eh, eu, dende un punto de vista, e como vos dixen ao principio, eu xe veño aquí a opinar máis que a contar eh, datos, non? Desde meu punto de vista, eh, se, se nos facemos a pregunta que outras que traio, se si é verdade, como dixe o dictador, que todo quedaba atado e ben atado, desde o meu punto de vista, eu creo que tiña razón, que sí quedou todo atado. Eu, dende un punto de vista tamén, o relato oficial, pretende convencernos de que Franco quería deixar todo atado ben atado, pero chegou Juan Carlos I e que era un demócrata convencidísimo e coa xuda de Adolfo Suárez, que era outro demócrata de toda a vida, disfrazado de falanxista, desatou ese no e nos trouxo a todo o povo, ao povo español e ao povo galego unha democracia. Pois desde o meu punto de vista, e aquí o deixo para despois o debate, Juan Carlos non só so non nos trouxe a democracia, senón que foi o no que deixou todo atado e ben atado, non? que foi a garantía de que os usos e mesmos apelidos franquistas se mantiveran durante a estrutura democrática. Para min, a Constitución do 78, tivo evidentemente moitísimas cousas boas, pero tamén, desde o meu punto de vista, posibilitou unha restauración borbónica que non fixe máis que manter os privilexios da, das familias franquistas. Non? Por iso é importante que teñamos unha memoria de banda ancha que se xa e que abarque tamén ese tempo dunha transición. Porque eu creo que temos que ser conscientes de que esa falta, que creo que é algo obvio, para min, dende logo é obvio, que esa falta de ruptura co franquismo, que nunca se deu unha ruptura co franquismo, segue influindo... Na sociedade actual en temas como por exemplo, por poñer son un par de exemplos a visión que hai sobre a muller. evidentemente, hai machismo, hai violencia machista en todos os países europeos dos Estados europeos. Pero eu creo que é innegable que ese pensamento da sección femenina que criou a xeración, por exemplo, da Miña NAI e que tamén criou a, a miña xeración que, que seguimos un pouco recollendo non ese, ese pensamento que... que inconscientemente as nosas nais seguían tendo sobre o seu propio papel no matrimonio, o seu propio papel na familia, e que seguiron transmitindo, porque fora o que elas lle transmitiran, eu creo que sigue influindo. É dicir, que non só influíu nas mulleres desa xeración, que, como vos decía ao principio, foron tratadas como menores de idade, que tiñan, necesitaban a asinatura do seu home se querían traballar fora da casa, necesitaban a asinatura do seu home se querían vender unha propiedade herdada, non só afectou a esas mulleres, sino que afectou a xeracións que chegamos detrás, que seguimos criadas nunha determinado rol eh, da muller e, polo tanto, creo que, que seguimos un pouco influídas por esa... Temos que romper, non? No relato temos que ser conscientes de, de, de que parte do rol que asumimos está imbuído polo espírito franquista e como temos que recuperar o espírito das mulleres republicanas. E tamén eh, que, eh, creo que hai moito da falta de ruptura ou de mantemento desa, desas desa raíces franquistas non que siguen aí arraigadas no, no Estado, na democracia española, por exemplo, no tema da corrupción, que a M sigue abrallando moitísimo, que haxe xente que mantén que, bueno, lo menos, bueno, Franco, sí, te fixo cosas máis, pero polo menos era un regimen austero, cando está máis que demostrado, por exemplo, co, co recente libro de Pepe Álvarez, que supoño que todo mundo os anos do silencio ten, leu e senón é obrigadísimo xa hoxe mesmo telo, e vemos como hai unha estructura total de corrupción no franquismo que quedou aí, e ademais se facedes o exercicio de mirar os apelidos dos empresarios, dos, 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 dos ministros, dos deputados que tiñan a corrupción, pois salen os mesmos. Non aí temos todas as pedreas e siguen gobernándonos as mesmas familias e siguen sendo corruptas as mesmas familias. E, polo tanto, eu creo que é hora de, eh, de cambiar isto. Un, un pouco a última parte que traía para, para reflexionar con vos é, eh, vale, cambiamos ese relato, con todas estas pautas podemos intentar cambiar o relato, pero ademais hai que cambiar a acción, é dicir, non, non vale só cambiar o relato, sino que eu creo que temos que actuar, non para poner fin a, ou para cambiar as cousas e para, e para facer unha, unha verdadeira política de memoria. Eu creo que é moi exisible eh, que, que axe realmente neste país, neste Estado, que as administracións públicas poñan en marcha políticas públicas de memoria serias. Non? En dous ámbitos, fundamentalmente. O primeiro é eh, os lugares da memoria. Eh, bueno, aí esta foto era para falar de, da ruptura co franquismo. Ai, queríatela aí un ratiño e mira, se me despistou. Bueno, <laughs> creo que a, que a coñecedes, non? Eh, os lugares da memoria, eu trai, falo sempre de San Simón, que creo que é o lugar de memoria un dos grandes referentes eh, para, non só para a nosa provincia, sino para toda a Galicia de San Simón. E quería falar así moi brevemente do, do valeirado de memoria que se fixo por parte dos gobernos do Partido Popular, e así, teño que decirlo así, porque en este caso eh achacable Así como no estado podemos disparar para moitos lados, neste caso é achacable ao Partido Popular, o Total Borrado de Memoria da Illa de San Simón, que, como sabedes, foi un campo de concentración durante o, o franquismo, non? Durante eh do 36 ao 45, non? 43. Sí. Vale, sí. Ben, pois hubo como, como dúas etapas de borrado da memoria en San Simón. A primeira etapa foi a borrado, o borrado do continente que o, o fixo eh, o, o goberno de Manuel Fraga. E, o, durante o goberno de Manuel Fraga, como sabedes, hai unha reforma, unha reforma física, unha reforma a... Eh, da, das propias estructuras que acollían de cárceres e bueno, quedou moi bonita unha reforma de César Portela se si non me equivoco que como vedes, bueno, pois os, os edificios que eran cárceres que eran eh, parte do campo de concentración quedaron moi bonitos pintados azul celeste, pero nese azul celeste se fixou un auténtico borrado do que significaba San Simón, non? totalmente contrario, como decimos sempre, o que pudo ser Auschwitz ou o que pudo ser os campos de concentración nazis, que a ninguén se lle ocurre pintar azul celeste un sitio que foi un campo de concentración. Ben, pois San Simón está precioso, pero está, se blanqueou, nunca mellor dito, e se pintou, se borrou, se tapou o, físicamente o espazo, non? Houve un tempo despois do goberno bipartito, non sei se vos lembrades que houve un tempo que Galicia non era gobernada polo Partido Popular, eu sei que eh, que facer moito esforzo para recordarlo, pero houve un tempo nese bipartito que anda por aí Carmen, que se fixo unha, Si sí que se fixo, non? Pois, bueno, se, se falou de, se converteu San Simón na illa, se nomeou San Simón como illa da memoria, o ano 2006 foi o ano da memoria, entón se fixeron moitísimas actividades en San Simón de memoria e mesmo se habilitaron E fotografías durante nas, nas cristaleiras e tal de presos políticos que fixera ademais un Vila Garcián, Damas o Carasco que estaba preso ali, tiña unha cámara permitiron ter unha cámara e entón fixe moitísimas fotos e había unha presencia tipo puñas naquel tempo de, do bipartito, ti puñas un, un pen San Simón, non podías po poñer un pen San Simón sin saber que iso fora un campo de concentración pero o bipartito, como sabe rematou a siña e chegou o goberno de Núñez Feijóo e chegou a segunda etapa do borrado si Fraga fixera a do continente e el fixo a, de, a, de, a dos contidos. Non? Eh, sacou, por suposto, eh, toda bueno, unha exposición permanente que había sobre a illa, hai uns panéis que contan historia a historia da illa que teñen aí nun momento, bueno, foi campo de concentración, pero se sacou calquera alusión a campo de concentración. Vos podes, podes facer a prova, podes ir a San Simón con alguén que non saiba da súa historia e pode estar dúas horas en San Simón e se non se fixa, regresa a terra, pode volver ao porto de San Adrián de Cobres sen ter nin idea do que pasou ali. Tes que ir pescudando moito para, eh, se si queres descubrir que foi un campo de concentración, tes que pescudar moito, ir á illa de San Antón, cruzar a ponte, ir a San Antón e ali tes unha, unha, un monolito que puxe un momento memorialista e podes atopar algún vestixo de que foi campo de concentración, pero tes que ir con lupa e buscalo moito. E as non se fai ningún tipo de política pública de memoria, de actividades de memoria en San Simón, que non sexa eh, bueno, algo puntual ou que non sexa o acto nacional. Eu creo que o único acto que se falla ano tras ano é o acto nacional de, que, que, que o Movimento Memorialista, Iniciativa Galega pola Memoria, da que formamos parte, eh, no, no domingo máis preto de Azaoito de Xullo. A, a Xunta de Galicia, que, que ten eh, a xestión de San Simón, non fai ningún só acto de memoria en San Simón. E non só non fai ningún só acto, sino que permite calamidades como estas, non? que o día de a noite dos defuntos se programe en San Simón, Samaín en la isla de San Simón, ruta guiada, cena na la isla e unha actividade de aventura escalofriante. Recuerda traer tu disfraz nun sitio que foi campo de concentración, unha, eh, un Samaín, unha festa de disfraces na noite dos mortos, nunha illa que foi campo de concentración. Esta non se fixo porque montamos, o movimento muralista montamos unha campaña e parouse esa festa, pero tamén nos dixeron que era porque había mal tempo, eh? porque ia diluviar esa noite, que non vos creades que, que estamos facendo caso, que pasa que non bueno, vai facer mal, mal tempo e imola parar, pero estaba prevista. Esta, esta fin de semana que ven, hai a, a festa do Choco en Redondela e unha das actividades é eh, a San Simón, por suposto, a non falar do a non falar de que fica unha participación, a falar de Da, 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 poesía, que está moi ben, a falar de Julio Verne, que está moi ben, pero non a falar do que hai que, do que, hai que falar. Dende un punto de vista, temos que recuperar, aí temos a Matías, que é un dos grandes defensores da historia de San Simón, temos que recuperar o relato de San Simón. E entro xa un pouco na, na última idea que xa, bueno, que falou aí un pouco garrido ao principio desto, de que Hai que traballar facer política pública nos lugares de memoria e hai que facer unha, unha política pública que poña fin á impunidade das víctimas do franquismo. Non chega con facer memoria. Coa verdade temos que facer xustiza e temos que facer reparación. Non chega con recuperar o relato das víctimas. Temos que facelle xustiza as víctimas. Como sabedes, no Estado español, como decía Garrido, non se fixo nunca un xuízo contra eh, os asasinos franquistas, pero nin siquera cos torturadores. Ese home que vedes aí, supoño que moitos e moitas de vos coñecedes, é Chato Galante. Chato Galante foi torturado, a ver se si, si, consigo decirlo sin, sin liala. Chato Galante foi colgado dos pés, eh, deron unha malleira nas no sei, os xenitais, cando era un rapaz, eh, bueno, foi torturado na DGT, na, como era, no, na... Bueno, no, ahora se... Exacto, DGS, perdón, GT, torturan con multas, pero non, a DGS, Dirección General de Seguridade, foi torturado e contaba chato ne, nese imprescindible documental que, que foi o silencio de outros, el silencio de outros en castelán, contaba chato que tiña que cruzarse, tivo que cruzarse durante toda a súa vida co home que o torturou, co Billy el Niño, vivían a, a, un par de rúas de distancia e ata a súa morte, chato morre en marzo de 2020 durante a pandemia, e Billy el niño morre un par de semanas despois ata a súa morte tivo chato que cruzarse co seu, eh, co seu torturador que non só non fora xulgado senón que fora condecorado non só polo goberno franquista, sino tamén polo goberno socialista. E eh, chato tivo que morrer con iso. Non, non podemos considerarnos unha sociedade democrática eh, normal, xusta, se, se non lle facemos xustiza a chato e a xente eh, como chato. E non porque, porque opidamos esas movimentos memorialistas, sino porque é unha cuestión de dereitos humanos, é unha cuestión de legalidade internacional. E, eh, o, aquí hai que repartir para todos os lados, tanto todos os gobernos que tivo o Estado español, tanto os gobernos de, de, do Partido Popular como os gobernos do Partido Socialista insisten unha e outra vez en negar a xustiza ás vítimas do franquismo amparándose na lei de amnistía. Pero a lei de amnistía, como seu propio di, o nome di, só so tratase de amnistiar a quen foi condenado, pero non de, de non é unha lei de impunidade, é unha lei de amnistía, é dicir, xulguemos a quen ten algo, a quen ten unha débeda pendente e despois se si vemos que tal amnistiamos. O único que se fixo coa lei de amnistía foi reforzar a total impunidade dos asasinos franquistas os torturadores apenas unha trintena de de digamos, de loitadores antifranquistas se beneficiaron da lei de, desta lei de amnistía porque xa fixeran amnistías anteriores a Alfonso Suárez que, por exemplo, sacaran a rúa a persoas como Chato Galante. Non? A lei de amnistía foi unha trampa que o único que fixo foi garantir a impunidade dos, dos franquistas. A lei de amnistía o único que, que fixo foi deixar a impunidade atada e ben atada. E, polo tanto, acabar coa lei de amnistía derrogar a lei de amnistía é unha exixencia, non do movimento moralista, sino da legalidade internacional. Unha e outra vez denuncia a comunidade internacional que o Estado español incumple reiteradamente os tratados internacionais que din que ten que facer xustiza coas víctimas do franquismo, porque son dereitos humanos, porque son dereitos reconhecidos por todos os organismos, por todas as nacións, por as Nacións Unidas, por todos os tratados internacionais. As víctimas teñen dereitos, dereito á verdade, dereito á xustiza, dereito á reparación. E o Estado español, que tanto segaba, como decía Garrido, que tanto exemplo dá de, de, bo, de boas prácticas en Europa e fora de Europa, o Estado español incumple reiteradamente todo o que lle está dicindo o relator dos delitos humanos, por exemplo, todas as veces que lle di a ONU. Por lo tanto, temos que derrogar a lei de amnistía. E non derrogamos a lei de amnistía porque o Partido Socialista non quere derrogar a lei de amnistía. Porque eu podo entender unha dereita que, que se reivindica unha e outra vez como sucesora do franquismo que se negue, pero non podo entender un Partido Socialista que se negue unha e outra vez a, faz, a facer xustiza das súas propias víctimas que están nas fosias. O Partido Socialista ponse medallas de memoria cando se trata de facer de recordar as víctimas do 36, de facer memoria, de decir, pobrecitos que os mataron e están nunha foxia, e mesmo de levantar os corpos da foxia, que evidentemente é importante, pero como decía Garrido, hai que ir máis alá, hai que facer memoria tamén coa transición. Cando chegamos á transición, chegamos a un muro que o Partido Socialista non está disposto a debatir. Cando chegamos á lei da amnistía, chegamos a un muro que o Partido Socialista, unha e outra vez, ainda hai un par de semanas, volveu a impedir no Parlamento Español facer xustiza coas víctimas do franquismo. E eu, que son filla dun militante socialista, que meu pai tivo carné ata e pouco do Partido Socialista, sinto moitísimo, pelexo moito con el, pero sinto moitísimo eh, declararme profundamente decepcionada cun socialismo, que se di socialismo, que sigue renegando das súas propias víctimas. Hai que, eh, hai que ter recordos, pero tamén hai que facer xustiza, porque non podemos eh, seguir incumprindo a verdade, a xustiza, a reparación, e non podemos, ademais, herdarlle esa lousa da impunidade á seguinte xeración. Non podemos porque, como empezaba antes con esta foto que sempre levo, e sempre, sempre levo as aulas cando fago memoria e sempre remato con esta foto, e eu se quería tamén rematar con ela. Temos que facer xustizas víctimas porque esa muller que vedes aí chamábase Juana Otero, e tivo un deses acenos de resistencia do día a día que eu reivindicaba a principio, non? E, cando as mulleres eran rapadas, claro, a rapa era un sinal de, de humillación, non? De marcalas como roxas, como individuos de dudosa moral, de decirlle ao resto da xente afástate, non? De decirlle isto é a peste, unha roja, afástate. Entón as mulleres tapábanse co pano, poñían como víamos a encarna a trenza para disimular a rapa, Pero esa muller, Juan Otero, non o fixo. Juan Otero tiña un curmán con a cámara de fotos e cando chegou do cuartel dos cívicos rapada xunto a súa irmán, mentre a súa irmán se metía debaixo de, de do, da manta, chorando, tapando, ela eh, foi a, a, a casa do seu curmán e dixo, faime unha foto, faime esta foto. Esta foto viaxou ao exilio argentino na maleta da súa sobrinha Maribí Villaverde, filla do alcalde republicano de Vila García, Alpido Villaverde, e tamén diputado. Díxolle, Juan Atero, seu curmán, faime unha foto para que a historia nunca esqueza o que nos fixeron. Temos a obriga de cumplir o mandado a Carrilla, a Juana, de nunca esquecer o que elles fixeron. E temos a obriga tamén de facerles xustiza e ese é o meu desexo e por eso é que a pesar do a pesar da, da imprudencia decidín decirlle que si sí, agarrido para ter esta oportunidade de clamar ante vos a necesidade de, de entre todas purrar, entre todas e todas purrar para que por fin se lle faga xustiza ás vítimas do franquismo. Nada máis, moitas grazas. Empezamos o debate, entón, pedindo a palabra. Ola, boa tarde. Quería falar de... Oh, é isto. Sí. Quería falar sobre dúas cousas, a ver se si brevemente. Unha é da illa de San Simón. Non resulta que chegamos a muller máis eu, chegamos un día, vimos un anuncio, chegamos ali, encontramos a ella toda chea de, de vellos, máis vellos que a nosa, ainda parecía unha viaxe do inserso aquilo. e resulta que, na máis que tiñan como información un folleto prácticamente ilexible, onde non se falaba, onde non se falaba nada do campo de concentración, nin do lazareto, nin puñeta. Eh, referente a Illa de San Simón, unha vez contou un amigo mariscador de Praceres, que estuera coa, coa gancha, mariscando no fondo, coa gancha alrededor, e que sacara o mundo de osos, eu pensei que serían osos humanos, porque que fixeron con aqueles vellos todos que levaron aqueles, aqueles españoles vellos, aquela lesión de vellos que levaron ali a morrer de fame, que fixeron con toda a xente que morreu a bordo do Ubo do Mendi, aquel barco que estuvo, que estuvo fondeado ali ao lado. Bueno, é nada máis sobre ella. O que sei sí quería decir eh, a propósito das palabras que se empregan mal, que sempre cando se fala desto, se fala de dous bandos. Se din, ai, pois os dous bandos fixaron, fixaron as boas. E eu entendo que solamente había un bando. Eu vexo por un lado o goberno legítimo e o Estado español e por outro lado vexo un bando e os que pertenecían a eles son bandidos, son os africanistas que viñeron por España arriba este Mola e E Caipollano, pues, ¿no? Iagüe, o terrorífico Iagüe, e, e por eso me gustaría que non se volvera a falar nunca máis de dous bandos, porque o goberno da República para min non era ningún bando. Vale? Nada máis. Coincido completamente, de acordo, non? Por lo menos, se si se fala de dous bandos, explicar que quería cada, o de dougas partes, digamos do conflito explicar ben non quen era cada parte que non son igual, que evidentemente había unha parte responsable do golpe esta, de estado e outra parte que defendía unha legalidade republicana. Totalmente de acordo. E respecto a San Simón, eu sí que sei, vos seguro que pegar sabe máis, non que sí que hubo que hai documentación do alcalde de Redondela que pedía que xa non lle cabían os mortos no, no cemiterio, non? E que entón creo que pedía a Vigo Eh, non sei se era que os levaran a Vigo ou algo así, non? Bueno, que, un momento que a capacidade do cemiterio era tal as persoas que, que morrían de, de, de fame, de, das enfermidades que contraían, non? mesmo había xente contan, eh, Baristo, Pereira, e xente que, que fixo relatos sobre a Illa de San Simón, que mesmo comían ratos por, pola fame que pasaban e collían o tifus, porque a veces tamén se nos vende a Illa de San Simón como unha cárcel para disar. Claro, nos vamos o 20 de xullo a San Simón e dicimos, va, que sitio para a diseaco, sí, pero, pero eles estaban ali privados de liberdade, amoreados como sardiñas, en condicións de, de falta de higiene, de falta de comida, de foi un verdadeiro campo de concentración e un, e un sitio terrorífico. Evidentemente, se comparas con, non sei, con, con Escava, que estaban Baixo Terra, pois, evidentemente, San Simón, con esos con, con, tiñan a luz do día, tiñan un sol era millor, non? pero non deixaba de ser un cárcel, non deixaba de ser un campo de concentración. E, e, e chegaron a morearse tantos presos como ti vendís, que, que chegaron a, habilitar o Pomendi, o cargueiro vasco que, que traía novos presos, de, chegaron a habilitar as súas propias adegas como cárcere, porque xa non había capacidade, creo que era unha, unha illa para 500, nos cando vamos non nos deixa máis que 500 persoas e chegou a haber miles de presos e, polo tanto, estaban amoreados. Non? Contan ás veces tamén ese relato os presos que tiñas que dar a volta, non dormir e tiña que dar a volta todos a vez, non? porque estaban como nunha lata de sardiñas. E, e, e sí que hai, que hai documentación de que, non había máis capacidades no cementerio, foron moitas as, moitos os, os homens que morreron en, en San Simón e, polo tanto, bueno, pois, que, efectivamente, que utilizar as palabras convenientemente e deixar de referirnos como colonia penitenciaria, que, que era o termo franquista, non e empezar a chamar xe, pois, eso, cárcere ou, campo. Sí, Máis palabras? Hola. Quería facer unha pregunta eh, alrededor de canto pensas que pode haber de relación entre a estrutura patriarcal que ven de séculos atrás, non ven só da Igrexa, non? Canto pode haber de influencia non só na mentalidade da Igrexa, sino na estrutura patriarcal herdada no feito de que cando se fala da Guerra Civil, prácticamente non se nos nomea as mulleres. Existe certo paralelismo entre o que acontece actualmente no feito de relatar a historia, non son este ámbito, moitos outros ámbitos, crees que sí, que hai esa influencia ou non? Non sei se me expliquei ben. Sí, bueno, eu creo que claro, que, que a invisibilización das mulleres non é un feito exclusivo do Estado español, evidentemente, non? nin nos problemas que afectan as mulleres, eh, non son un, un, exclusivas do Estado español, como ben sabes, non hai. Pero eu sí que creo que, que que, que, nas mulleres españolas hai, sigue habendo un especial pozo da ese tema da sección femenina, non Eh, e, e tamén que hai un pozo moi importante da Igrexa Católica. A Igrexa Católica eu creo que que tivo unha é un papel fundamental, un papel fundamental na represión das mulleres, non só como decía antes, porque estes patronatos, estivesen eh, novamente residos por monxas, eh, non só porque as monxas fosen as gardeás dos cárceres, non só porque, por exemplo, la, eh, despois da lei da amnistía, que é algo, que é algo curioso, eh, se amnistiou, incluso as, os partidos de esquerdas, non celebraron que, que xa non quedaban presos políticos no cárcere, pero quedaban máis de 300 mulleres nos cárceres españóis detidas por tres delitos relacionados co seu corpo e coa sexualidade, que son o aborto, que son a prostitución e que son o adulterio. O, o, o franquismo consideraba delito o adulterio feminino e, sin embargo, o adulterio masculino non era delito a menos que o home levase a súa amante a vivir ao domicilio conyugal, que entón estaba mal eh a muller era tan poses, era tan de tan xeito, posesión do home, que se si un home atopaba a súa muller sendo adúltera, podía matala a ela e ao seu amante e só era castigado con pena do desterro. se daba unha malleira, pero non a mataba, nin eso, non? É dicir, era, era o, o Código Civil que se instaura polo franquismo e instaura eh, a, a República eh, recollía na súa Constitución a, a igualdade do home e da muller dentro do matrimonio. chega o franquismo desbótase ese, ese, esa, esa, ese precepto e a muller pasa a ser pues eso, ¿no? a ser tutelada polo varón que que eso que trataba como unha propiedade e que efectivamente pues, se si a mataba non pasaba nada. Eu creo que ese pouso eh, agrava a situación que pode ser común con outros estados, ¿no? porque porque efectivamente pues, hai unha, unha xeración que, que, bo, que se criou nesa desigualdade e é difícil romper nas relacións seguintes, decir, non isto no, non isto non ten sentido, isto non pode ser así. Entón, además de conseguir unha igualdade legal, temos que conseguir unha igualdade real, non unha igualdade de convencemento de que, que quitarnos un pouco ese peso. Creo que é outro tema tamén para o debate, que que o trauma se herda. Eu o vivín entrevistando a netas de mulleres eh, que quedaron viúvas a esa, esa, esa herida non tratada, ese trauma, quedou aí nas, nas, nas fillas e, quedou de algún xeito nas netas. E eu creo que o tema da desigualdade, o tema do sexismo é, é igual, non? Que, que, es, que, es, que certo modo se herdou tamén esa, esa mentalidade de que homes e mulleres non éramos iguais no matrimonio, nin, ninguna, nin moitas outras cuestións. E, e eu creo que o relato pois está impregnado desa, desa desigualdade. O, o importante era o varón, creo que non é exclusivo nos, porque esa a historia de calquera país e sigue, ahora está mudando as cousas, afortunadamente, pero sigue habendo unha, un predominio eh, do varón, non? Pero eu creo que, que no noso caso si está gravado tanto o relato como como, bueno, como a propia des, desigualdade entre homens e mulleres sigue estando, temos aí como na mochila da desigualdade que levamos eh, universalmente, pois temos nos unha, unha pedra máis que pon sección femenina, iglesia católica, e franquismo, non, eso xa vos digo, 300 e pico mulleres continuaron presas despois da lei da amnistía sen que ningunha agrupación de esquerda dices, si eh, é, que elas tamén son porque decían que eran presas comuns, cando cando evidentemente se si o aborto é un delito, é unha cuestión ideolóxica, é cuestión de que había un un régimen político que consideraba eh os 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 pecados da Iglesia Católica, abortar, ser adúltera, ou prostituirte, cos consideraba un delito, non? Eso que el, eles non aboliron a prostitución, claro, porque era necesaria para que os falancistas tiveran, pero non, non aboliron ata os anos 50 para facerse os modernos co, co, co a comunidade internacional, pero, sin embargo, pues, non, non metían os, os homes que, que utilizaban eses, eses servizos, por decirlo algún xeito, non? os homens que, que agredían ás mulleres prostituídas, pero sí que estaban as mulleres detidas. E, e, o, sea, as femini, o feminismo foi o que dixo, eh, que nosas compañeiras están aí presas por unha cuestión ideolóxica porque elas, elas poden facer co seu corpo que lles dé gana e se se manteñen presas despois do, da lei da amnistía é porque hai un, unha mentalidade, unha ideoloxía política que di que as mulleres non podemos ter a mesma liberdade sexual que teñen os homes. Non? Pero incluso os partidos máis de esquerdas non eh, celebraron que non quedara ningún sopreso político nas cárceres, non? cando evidentemente elas eran presas políticas tamén, non? porque estaba, estaba sobre o seu corpo e sobre a súa propia sexualidade. Eu creo que todo eso todo ese pouso que por eso somos dos todavía algún un dos estados que que onde máis se consume, non, prostitución. E creo que todo ese, ese esa España cañí do Garda Civil e o alcalde e o cura atopándose no puticlub, creo que aí sigue un pouco e creo que é importante cambiar o relato tamén para cambiar todas esas cousas, non? Non sei se te contestei a pregunta. E a Iglesia Católica, por suposto, a Iglesia Católica sigue aí, bueno, xa non máis que ver máis que que todos os concordatos que sigue tendo os estados socialistas, o sea, os gobernos socialistas e os gobernos de todas coa Iglesia Católica, non siguen aí. Non sei, xa que creo que é evidente que, que non que non houve ruptura e todo que seguimos baixo a, a capa da democracia, que sin dúbida avanzamos moito en democracia, pero sigue habendo un pouso aí que ten moito de, de tufo franquista dende o meu punto de vista. Ai, Pepe. Ben, en primeiro lugar, quero dicir que tiñas... Eh, que non tiñas razón cando dixetes que Garrido posiblemente se equivocase ou traerte porque pareceme moi interesante a túa intervención. Pero eu quería falar de, de dúas cousas, que xa falaches ti, pero que creo que, que mellor había que insistir un pouco máis, que de, da memoria proscrita da amnistía, porque na amnistía tampouco se conta todo. É dicir, a amnistía non foi xeral, a amnistía deixou fora, por exemplo, os militares da Unión Militar Democrática, a amnistía non reparou os dereitos dos militares republicanos, a amnistía deixou fora os que ti decías, os presos considerados sociais, mulleres condenadas por aborto, homosexuais, etc. Non, iso tamén hai que dicilo porque, claro, parece que... O sea, a amnistía equiparou as vítimas cos verdugos, pero deixou fora todo un, un apartado grande, non? E despois hai unha memoria pervertida, que a, que a memoria pervertida sobre, sobre a guerra civil. Eh? É dicir, tampouco se está dicindo que cando son as primeiras eleccións deixase fora os partidos que, que teñan de nome republicanos ou que fagan apelación ás ideas republicanas, porque iso está en silencio, coa complicidade da, da maioría dos partidos que se presentaron ás eleccións. E iso é pola memoria pervertida da Guerra Civil, porque sempre se nos asociou, non? A guerra, para a transición, se nos asociou a Guerra Civil como ligada a Guerra, o sea, a República ligada a Guerra Civil. Cando a República non foi a que propiciou a Guerra Civil, que foi un golpe de Estado fascista, como ben dixetes, senón que a República foi unha vítima da Guerra Civil, non? Era só iso. Bueno, totalmente, vais, teñes que traer a Pepe Garrido que de verdad que <laughs> fatal, eh. Efectivamente. Bueno, estas mans aproveitou para, bueno, que vai haber aí unha unha charla de Pepe sobre este tema a semana que vem que, que coincido plenamente, non os o, o nacionalismo galego non es, non puido presentarse ás primeiras elecións democráticas tampouco, non? É dicir, houve hubo... a transición non foi para todo o mundo e a, bueno, quero dicir as, as os dereitos foron chegando así paulatinamente eh, totalmente correcto, non? A memoria proscrita efectivamente tamén da, da, da amnistía e transición. Eu non quise encargar as tintas aí sobre os, a, a, as cosas que me veño arriba, sobre a restauración borbónica, a transición e estas cousas, pero bueno, creo que, que está que é evidente a, o meu pensamento, non? A pesar de que Onte me dixera un destacado membro do Partido Socialista que a monarquía borbónica era garante da democracia e a que paraba un posible golpe de estado da ultradereita, non cosa coa que discrepo evidentemente. Pero bueno, creo que folga decir que eu creo que monarquía e democracia son términos incompatibles por definición, non pode ser demócrata un, un xefe de estado que se que ocupa o cargo por cuestión de nacemento, Então, para mí monarquía unha, como una unha monarquía pode ser parlamentaria, pero non pode ser ningún caso democrática, Então, creo que efectivamente creo que también hay que hacer memoria de, de ese periodo de la transición pero no sé si, si tenemos que pasar otros 40 años para chejar ese punto o vamos muy lentos creo ¿Sí? alguien más? por ahí arriba alguien quiere intervenir más no ah mira aquí ah, por Boa tarde, parabéns, non vou a sumarme non a, aos parabéns porque realmente foi moi, vamos, moi interesante e dixe só unha cousa a respecto do trauma que a mi bueno, parece moitos movimentos de liberación a idea ese trauma non, que impide pues, pois, visibilizarse ou construir cara, cara ao futuro e hai toda esa teoría dos sentimentos ou das emocións a importancia do trauma eu creo, sobre todo, cando unha das persoas que, que puseches, do Deza, eu que veño do Deza, aí como carrido, eh, escoito moitas veces na infancia esa idea de cuidado, que ninguén se entere, que non se saiba, que non se participe, eh, algo, vamos, moitísimas, é eh, unha das, das frases que máis teño da miña aboa, da infancia, pero ainda o di miña nai, ose, porque efectivamente, ja, Esa privación de posibilidades de participar políticamente o de significarse o de que saiban, porque qué va a ocurrir con toda a familia. Y esa, vamos a decir eso, de algo que sí que priva de capacidad de muchas eraciones para una participación en igualdad. Y además, cómo se construye identidades a partir de ese trauma colectivo, que significó no solamente eh, decir, bueno, negarte. Cualquier posibilidad de, de participación política. Y eso sí que es algo que me parece que dentro de todo el movimiento de memoria, eso, ¿qué significa como trauma colectivo? Y no el caso de las mujeres, creo que sí que es ainda doble, ¿no? Porque era era a tu familia y de bueno y de lo que significa después amistificación de la maternidad. Y me parece una idea boísima. Eu agradezo moito que fagas iso, porque hai algo que é unha teima miña que sempre insisto moitísimo, que, que, que me nego completamente a esta demonización que se dá continuamente da política e da ideoloxía. Non? E, efectivamente, como ti decías, un, eh, aparte dos traumas individuais, houve un trauma colectivo que era non te metas en política non? toda a vida. Iso, iso repiten as familias e que sempre me decían eh, me decían na miña casa non te metas en política, non sei que, e logo tamén como hai, eu creo que hai unha xenética que tira porque logo ves que netos e de que acaban que acaban, que que eu creo que se leva aí un pouco no xen, non, a, a loita. Pero pero tamén me parece moi importante me, me, me que moito porque me daría rabia se chego a casa despois e digo, ai, non dixen isto porque sempre insisto en que, en que me nego e, e, e me enfada moitísimo a demonización constante que hai de atas palabras política e ideoloxía cando te din, se están politizando ou non politicedes a memoria perdona, non sei xe, como non, ou, ou pero incluso eh, me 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 alucina xa sobre maneira que ás veces sigas un debate en un parlamento e que lle digan está vostede politizando, Oye, perdone, es que estamos aquí, isto é un parlamento, es que se trata de politizar. Que que é senón a política, cousa da polis, a cousa do a cousa de todos. deixemos de demonizar palabras como política, non se fala de politizar algo desde un punto de vista negativo, ao mellore porque son defencias políticas, pero me nego a eh, unir a palabra política con un eh, componente peyorativo, porque o contrario da política é o fascismo, é a dictadura. Entón, por favor, reivindiquemos a práctica política. E logo a ideoloxía. A mí sempre me di, bueno, hai que deixar, cando digo, eh, hai que utilizar linguas inclusivas, vamos a deixar a ideoloxía eh, fora da oficina, perdona, e a túa tamén. Como vamos a deixar a ideoloxía fora da, Como se me dix, deixa o pé fora da fora da, da oficina. Podes decirme, non fagamos, non sei, política partidista, que non, non formo parte de partido, pero bueno, podes decir o partido. Pero como se pode decir alguén, eh, vamos a dixar a ideoloxía aparte, non vou a dixar a ideoloxía que vende ideas, non? Oxe que estamos aquí nun, nun debate, filoso, o sea, nun foro de filosofía, eh, moitísimo que alguén di, eh, bueno, hai que dixar a ideoloxía fora, Non, entón somos borregos, non pensamos, non temos ideas, non nos metemos en política, entón eu reivindico moitísimo que se deixe de demonizar a, a, a política e podes cuestionar eh, los determinados comportamentos políticos, podes cuestionar eh, a determinadas persoas que xercen a política, podes incluso cuestionar a clase política dun determinado momento da historia, non? Ou de, ou de un determinado parlamento, ou non, a... pero non se pode demonizar a política e non se pode demonizar a ideoloxía e moito menos generalizar, non? Porque eso é perigosísimo. Bueno, claro, si sí, roba muitísimo, pero es que roban todos, e que a min eso eh, pareceme, pareceme gravísimo e, e, e non fago máis que escoitar eso eh... Bueno, deixa xa estás coas túas cousas de, no? o feminismo, a memoria, xa estás co teu rollo político, hai que deixar a ideoloxía fóra do bar, ou fóra da oficina, ou fóra de négome, né? négome. Entón eu creo, agradecíosche moitísimo, porque creo que temos que que ser un pouco máis eh prudentes con ese tipo de afirmacións e reivindicar a necesidade de facer política, porque o contrario é eh, eh, o ditador que decía xa o ditador fai como a min non te metas en política, non? Decían que, pois, pues, eso. Creo que aquí había Dani outra. Por dónde? Ben, Monse, eh, primeiro moitas grazas, eh, parabéns, eh, vive a Vila García. Segundo lugar, eh, quizás a pregunta tamén vai para pa Pepe, porque ten un contenido histórico que quizás eh, eu, máis que unha pregunta, quero que me enseñedes a facer discurso con aqueles vellos do meu povo que, a veces, cando tomamos un viño, eu son de Campelo, Campelo está ao lado da, do monasterio de, de, de Pollo, Entonces díceme, é que ustedes ahora, os jóvenes, nunca sabedes o que pasou nese monasterio durante os anos 30. E xa, que pasou? Pois pues nada, que viñeron uns monxes que eran importantes e iso vai en contra da idea xeral de que a Iglesia non axudou a ninguén. Viñeron uns monxes que foren importantes e conseguiron que que moita xente non fora non fora axusticiada por os republicanos ou polaquela aquela violencia que había en aquel momento e eh, eh, e se salvaran. E despois da, do golpe de Estado, na segunda parte, pois tamén pasou prácticamente o mismo. Aparece unha serie de falangistas que intentaron tamén eh, levar adiante unha política de represión e parte de esos monxes conseguiron ocultar na estrutura desa non estou defendendo nada de nada que non se sepa pero quizás me vai a decir Pepe, cuando estemos fora oye, tú, taro, tú, tú, eres eclesiástico bueno, entón eh, esta, esta que cando vou tomar un viño con estes vellos do no meu povo e me contan as dúas eh, películas totalmente con 4 ou cinco seis anos de diferencia eh, que lles digo? Claro, eu creo que, bueno, Pepe fala aí, eh? eu vou dar a miña opinión que os estou aquí Se me soltou a lengua xa, que non me custa moito tampouco. Eh, eu creo que hai que diferenciar a Igrexa Católica como institución e logo o comportamento persoal da, dos integrantes da Igrexa Católica, porque aí vai salir Garrido defendendo a Nicolás Mato, por exemplo, que era o... No, o, que era o cura das, das tra... Bueno, pero que, que era o cura Nicolás Mato, non? Que, que, salvo, que, que fixo que se, que se enterrasen, por exemplo, os, os mártires do Ponte de Regueiro na estrada e que fixo que foi o cura que dixo non, eles teñen que estar enterrados eh, como persoas e tal, e fixo, o sea, houve curas que a nivel individual, e monses tamén, que a nivel, e monses que a nivel individual salvaron moitas vidas, claro que sí. Eh, eu cando fago unha crítica, estou facendo unha crítica da Igrexa Católica como institución, logo houve curas vos, e houve curas malos, eu, na miña vila tiña un cura de pistola no cinto, e sabemos, en bastantes, no? o pai e nieto, o padre e nieto, en San Simón, de dar un tirito máis que todavía non está bien muerto. ¿no? É dicir, houve curas que foron, que foron pistola no cinto e participaron nas batidas en En, en Ribadumia, por exemplo, había un cura que participou en, en violacións a mulleres, ¿no? que, que violaba as mulleres como, como, como que máis. Pero tamén hubo curas que salvaron a moitísimos feligreses, porque dicir, hai xente boa e xente mala e, e e e hai curas que creen na calidade cristiana e que creen na na xustiza e que son decentes e que salvaron os seus feligreses. Non sei se Pepe coñece o caso do, do, monasterio de Pollo en concreto, pero poder pode que sexa perfectamente verdade que houve monxes no mosteiro de Pollo que salvaron vidas. Eso non quita que a igrexa como institución foi un piar fundamental da represión e do estado e do estado, non? E que levou a Guerra Santa final levaban ao ditador baixo palio e lle deron ese halo ao golpe de estado de cruzada religiosa. Entón, creo que hai que diferenciar entre, entre a institución e logo o comportamento persoal de, de algún, como houve evidentemente comunistas assassinos ou como houve non en todos lados, pero hai que distinguir un pouco a, a institución en sí do comportamento persoal de algún cura de algún monxe ou de alguna comunidade que, que puido ter salvado vidas. Claro que sí, non sei sé si se Pepe quera apuntar algo aí dos monxes de, do mastiro de pollo, pasa a palabra. Pero, bueno, creo que, que sí que pode ser verdad que os vellos, os vellos son razón. Entón, pode ser verdade que, que os vellos si sí, o coñece, non? Que vese aí. Non, non coñece a verdade ese, ese episodio do mostiro de pollo. Pero sí que, que temos casos documentados, sobre todo eles, de eso de, de curas que, que salvaron vidas. Sí, señor. Sí que subo, claro e de, de, de curas que fixeron informes dicindo este feligrés viña todos os domingos a misa cando era un herexe e non fora na vida, e dixi, si, si viña todos os meses para salvar esa vida, e curas que ao contrario, no? que cargaron eh, por exemplo no, no, no expediente de María Vázquez, esa mestra de Miño que foi asesinada, e tamén eh, o seu corpo mutilado e arroxada a unha praia había un, un, informe dun cura que decía, era tan mala, irascible e roja que tuvieron que fusilar a los, los, los eh, eh fala eh, como los en en los primeiros días del golpe por pues el peligro que constituía, eso era un cura, ¿no? Que un cura dicindo era tan mala que había que matarla prontiño. Parece un pouco increíble, pero pero tamén o subo então sempre hai de todos, non cara cruce grises. <laughs> non sei si te si te si te, si te librei dunha rifa no viño do domingo. <risa> Correcto. <risa> Até. Sí. Eh, por aquí? Sí. Hola, que tal? Mira, eu quedei con ganas de seguir un pouco polo xardín ese que ti comentabas, non? Que dicías eh, ata onde chega a memoria histórica, porque non eh, se restringe só a guerra civil, a posguerra, ti levábala ata, ata os anos 80, cuestionando eso que chamamos transición, non? Que tivo probablemente máis de ruptura que, eh, que de de continuidade co rexime anterior que, que de ruptura eh e que non, non sabes que non houve unha renovación das elites económicas e eh, políticas eh bon a policía o exército eh, todo seguiu sendo o mesmo, non houve ningunha revisión de nada, a mesma xente, as mesmas prácticas, eh, entón ti levabas ata os anos 80, non, ese ese eh o, o fin ese fío, pero eu penso se non podemos continuálo ata retomando algo que dixo tamén o compañeiro o principio, non? De, de, de revisar, eh, facer memoria e pensar para non repetir, cousa que, eh, pois, eh, entón, mm, os de Alsasua, penso eu, a xente, eh, cousas tan actuais como Pablo Hasel, esa historia da represión, da tortura, eh, da censura, que, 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 que segue vixente completamente hoxendía, e que penso entón que hai un, un, unha cadea e un fío que podemos eh, seguir dende de, de aquela, dende de, de esto, o golpe de estado do 36 ata, ata agora mesmo. Bueno, nada máis. Grazas. Bueno, que quise ser boa, que de aí, non, non porque considera fin, non? sino, bueno, pois pues, van, bueno, porque hai un momento que acaba, pero isto, a ver, estou de acordo contigo, evidentemente non podemos decir que, que estamos como entón, evidentemente, hai unha democracia, estamos nunha democracia, estamos aquí falando, evidentemente, porque existe unha democracia, pero eu creo que esta democracia ten moitísimas seivas, e eu creo que, que baixo esta democracia, non nos sumideiros esta democracia, sigue habendo moito de franquismo, e, e o que ti dix, contaba sempre chato, Que, que cando el chegou a poñer unha denuncia porque estaban uns falansistas perseguindo, que cando chegou ali a policía no, no ano, creo que, 79, que o policía que estaba ali tomando, ya, para tomar a denuncia, era un dos que torturaran. Entón, decía, dou media volta, claro, decía, os mesmos que me estaban, sabedes que o 31 de dezembro desfixose o top, e o día 1 de xaneiro naceu a CEU Audiencia Nacional, coa mesma composición, pero distinto nome. No? Entón, claro, xato, decía, o, o señor que me estaba torturando este día, na, na parte de atrás da comisaría, ao día seguinte, estaba ali colléndome a denuncia por que me estaban perseguindo falangistas, non? É é un sin sentido e evidentemente é, tan claro como eso, non? O sea, morre o top un, día e no día seguinte nace a Nacional coa mesma composición. Quen están todavía nos tribunais? O, os, os, os daquela igual xa non están, pero están os fillos, os netos, ou está o pensamento, porque xa non é que, que, a mellor non están as persoas, pero hai un, un pensamento franquista, un pensamento de que son os amos do cotarro, non? Vemos agora ao señor Duque dicindo, "Bueno, estos fiscales de esquerda, vamos, madre mía de mi vida, de esquerda, vamos, da ultra esquerda, non? Xa sabes como son, e creen que están todavía que este o seu cortello, non? Seguimos nos santos inocentes, na Milana bonita e temos que dar as gracias ao señorito porque nos dá a limosna en Pascua porque traballamos como escravos. Hai xente que ten todavía esa mentalidade que a xente ten que dar gracias por por ter un traballo de de 500 euros e por e por y creo que esa mentalidade de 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 cacique, de cortijo andaluz e de señorito pervive, pervive en a, en, en moita xente e e como esa mentalidade pois pues, pervive unha mentalidade dunha de determinada visión da xustiza, unha determinada visión das das unas forzas de seguridade e hai e hai, eu creo que hai estamentos que necesitan unha verdadeira ruptura o franquismo. Non, as veces digo así un pouco de coña, a mí o no franquismo se me está facendo moi longo, non? Eu creo que hai certas cousas que sigue moi presente o, o ditador e, e asusta un pouco ver eh, ese rearme da, da ultradereita. ¿no? antes de que había, temos un veces un pouco a discusión, sería posible que se volvese a repetir algo e hai xente que ten clarísimo que non, eu non teño clarísimo que non se pudiera volver a repetir algo así, cada vez o teño menos claro que non se pueda repetir. E agora vou a meter en outro xardín, a min sorprendeme moitísimo e, e preocupame moitísimo ver como unha... Eh, eh, como se di a responsable da universidade, eh, bueno, se me a... Bueno, a rectora da Universidade de Valencia di que hai que expulsar aos, aos universitarios rusos. Mais a la, da, da postura que eu podo ter, totalmente contraria, evidentemente, a invasión dun país e a, e a, masacre dun povo, estou tamén totalmente en contra de perseguir alguén por a súa nacionalidade. Que dano fallo vale ruso? Por que non podemos non, hai que boicotear o país, me decía outro día Non, non, hai que boicotear a todo o que veña de Rusia. Que culpa ten un balé ruso? Entón, de repente a min eso, de repente decidimos, creamos un enemigo, sean xudeus, sean rusos, sean o que sexa, creamos un enemigo e confundimos todo. E unha cousa será Putin e un pouco a visión do que non nos vamos a meter aí, tampouco coa OTAN, co... pero outra cousa é o povo ruso. E, e, e sen embargo, vexo a, a xente que considero normal e inteligente aplaudindo que, que se boicotee un ballet porque vende Rusia ou aplaudindo que se, que se obrigue a estudantes a sair dunha universidade porque son rusos. Dunha universidade, pareceme gravísimo. Entón, pode repetirse algo como que pasou no primeiro tercio do século pasado? Eu non podo decir un horror. Non sei se alguén pode afirmar con rotundidade que non o cree pola situación internacional, polo nos deixou tantas veces tirada a comunidade internacional, non? Xa que eu non sei, non sei, pero eu non o teño dende logo igual son, non sei, pero eu non teño claro que non se pode repetir algo así e preocúpame ver con que pasividade vemos determinadas actitudes, non? Contra contra colectividades humanas, contra nacionalidades, non contra unha determinada política dun estado, sino contra contra xente que o habita, non? Non sei. Me voy sí. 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 a hablar no en castellano porque es más fácil para mí. Primero, una cosa, todo esto forma parte ya de la historia de, de nuestro país. De, ¿no? Todo esto fue ya parte de la historia, está comprobado y todo, ¿no? Qué, la primera pregunta, ¿por qué todas estas cosas no se pueden explicar en la escuela? Primera, una cosa, una pregunta. La segunda cuestión, no estamos en una dictadura, pero tampoco estamos en una democracia. Porque la democracia no, no puede haber una democracia donde el ejército es intocable, o sea, intocable, es como un rey emérito, no se puede decir nada, no se puede tocar la guardia civil, no se puede, to hay un un policía tiene eh, la potestad de, encar de encarcelar, denunciar a cualquiera solo con su palabra, solo con su palabra. Los jueces, ya lo hemos visto, no funcionan como jueces, funcionan con su ideología franquista. Todo esto hace un cúmulo, o sea, si, quiere, si queremos hacer un referéndum, no se puede hacer referéndum. Si lo haces, no lo tienen en cuenta. Y si no, te lo revocan. Y si no, o sea, lo que sea. Efectivamente, esto no es una democracia. O sea, nos dejan trabajar, ¿eh? Y nos no dejan que si hagamos un poquito más de salario, un poquito más de qué, pero no se puede ir más allá. La constitución no se puede reformar, prácticamente. Está esa de esta forma que no se puede reformar. O sea, no estamos en una democracia. Tenemos aún que ganar la democracia. ¿Eh? Yo creo que ese, esa es mi pregunta. Tenemos aún que ganarla. ¿Que se puede repetir? Sí, se puede repetir. Totalmente se puede repetir. las cosas son reversibles. Y si no nos ponemos serio, se repetirá. Bueno, ante a primeira pregunta, eh, por que non se fala esas cousas nas aulas, eh, eu creo que, que sería moi bo, non? Por iso eu estaba moi, bueno, moi agradecida de estar aquí, eu sei que hai moito profesorado de filosofía e de outras materias, creo que se pode facer na E de paso aproveito, hai un minuto de publicidade para decir que a Diputación de Pontevedra ten un, toda unha, unha, un catálogo de actividades para falar de memoria nas aulas de, de totalmente de balde, calquera instituto cal, bueno, calquera asociación de memoria pode pedir actividades para que este Pepe dando unha charla Garrido, eu, bueno, moita xente non que, que estamos aí nese catálogo entón se pode facer sin necesidade de ter orzamento eh, actividades de memoria nas aulas nos centros culturais, nas asociaciones de memoria nos concellos, onde, onde se queira si se quere Eh, respecto a democracia, Eu creo que te, estamos nunha democracia pero francamente mellorable. Creo que se pode mellorar, hombre, creo pensar que estamos estamos aquí falando, bueno, temos certas ou polo menos temos certas apariencia de democracia, non? Ainda que efectivamente ás veces nos demostran que manda máis, pois pues, esos poderes económicos que o poder político e que e que a, a, as veces é un pouco tamén é verdade que os que os dereitos se poden a veces creo que que bueno, que ultraxear de maneira demasiado fácil por parte de, de algúns e, e creo que sí, que é francamente mellorable. Pero creo que non nos temos que render. E creo, ademais, que se, que se fixeron como a veces de pequenos pasos atrás en, con determinadas legislacións de, de en, en, casos de dereitos e de e determinadas proteccións e, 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 e creo que había máis liberdades antes de, de certas reformas penais e reformas non de, de determinadas leis que mordazaron esta, esa lei mordaza, non que amordazaron bastante a poboación, pero, bueno, democracia pequeniña, chiquitita, pero, bueno, un poquito, temos, estamos así un, un poquinho de democracia, pero creo que, que bueno, que, que temos polo menos a base para poder avanzar. Pero a mí me parece que, que a propia Constitución é un contradictoria en sí mesma, non? Pero desde, desde impedir que goberne, está un pouco feita a carta, non? de impedir que goberne unha muller respeto a un home, cando o artículo 14 recoñece a igualdade de... Bueno, que fixeron porque pobre Elena non podía gobernar e tal, bueno, es borbón e tal, non podía gobernar. Claro, se fixo sí, un pouco... Pero, claro, cousas que se si as miras no papel nada máis, que, que son... Que, que os homens e as mulleres son iguales ante a lei. Capítulo, artículo 14. Eh, eh título da corona. As mulleres non poden gobernar, que goberne Felipe, que... Bueno, pois... Pues... E agora sí, agora a, eh, a nena sí que, bueno, esperemos que non goberna a nena, non? Pero bueno, a nena pode gobernar en teoría, eu espero que non, pero pobriña por ela tamén, eh, que, que viva tranquila. Pero pa poder, parece ser que xa pode agora, é, decir, é todo un pouco contradictorio. hai, hai bastantes cosas contradictorias, non? E outras que se saltan a toreira, non? Cando din todo o mundo tendereito a vida digna, bueno, xa sabemos, eso, eso é, somos todos uns demagóxicos, non? Cando decimos, é, eh, que aquí tamén a sacrosanta tamén di isto, di que o Borbón é intocable, pero tamén di que temos todos dereito a unha venda digna, bah, populismo, se temos, xa está, está de esos de esquerdas, ponendo, e, eh, conciliación, Carrillo e Fraga, recordade, non podemos falar mal da Constitución, que xa nos ensinaron Carrillo e Fraga, que temos que conciliar, levarnos ben, todo en positivo. E estamos así, non podemos... Eh, o espírito crítico se leva moi mal con, con este espírito da transición de, de levarnos ben, non? Entre todas. Bueno, pois pues, eu remato un pouco si, creo que estamos quedando sin tempo remato un pouco co a reivindicación do dereito de poñernos de mala hostia cabrearnos, ser críticas e pretender mellorar esta democracia así de low cost ¿no? hacer unha democracia e con bueno, pois pues eso, de nivel creo que si sí, pois pues damos sea. por rematar ¿eh? moi ben